Entre os montes húmidos de Mondariz, afastado dos camiños principais e oculto polo bosque, hai un lugar do que apenas se fala en voz alta. Coñéceno como o Cemiterio das Almas. Durante anos, moitos pensaron que era só un conto para asustar forasteiros, pero quen o coñece describe o mesmo. Existe, e arredor del hai un respecto case ritual. Conta a lenda que non é un camposanto como os demais. Non é pode calquera defunto. Segundo a tradición oral, ali serían enterradas persoas que viron algo que non deberían ver. A Santa Compaña. Xente que se cruzou coa procesión e quedou marcada. Persoas que despois daquela noite non viveron as mesmas e faleceron pouco tempo despois. Dice que para manter ese lugar apartado da xente e do ruído, o cemiterio quedou escondido en monte, como se fose un sitio non só de descanso, senón de contención. Un dos relatos máis coñecidos sitúase no ano 2003. Un grupo de amigos de madrugada penetrou no bosque e atopou un cemiterio pequeno. Entraron, e un home apareceu correndo dende a oscuridade e berroulles que se agochasen, que se non o facían morrerían. Despois desapareceu entre as árbores. Pouco máis tarde, contan, chegou un murmurio abafado, unha luz ao lonxe e o son de moitos pasos avanzando cara a eles. Refuxiáronse entre as tumbas e aguantaron sen mirar, sen falar, só escoitando como algo pasaba moi preto. Son só lendas alimentadas polo medo ou existe algo máis detrás do Cemiterio das Almas? Na nosa mesa de misterio de hoxe, Pablo Sangiao, como estás? Boas noites, moi ben. Carlos Tresandí? Como estamos? Moi ben. Ti que tal estás? Eu estou preparadísima. Con vos sempre estou preparadísima para o que veña. Levo pensando unha cousa que teño que dicirche que temos... Bueno, logo, non sei se é o momento de dicircho, pero queremos... Bueno, logo xa che digo. Lembramo, por favor, que... Non cho lembro, porque sei perfectamente por onde vas, Tresandí. Perfectísimamente por onde vas. Despois lle contamos, señores. Carlos Gabriel Fernández, o noso experto en lendas da mesa. Como estás, Carlos Gabriel? Moi ben, encantado unha vez máis. Un tema de hoxe que me gusta moitísimo. A Santa Compaña. A Santa Compaña e como os contos se transforman en lendas. E a nosa convidada de hoxe, Mari Carmen Ligero, que sabe moito tamén de Santa Compaña. Boa noite, Mari Carmen. Benvida á mesa de Expediente Oculto. Antes de arrancar, un pouco o fío do vídeo que acabamos de ver, Carlos Gabriel, eu quería preguntarche, estas lendas un pouco, como van tomando forma, como van nacendo? Porque pensábamos que eran cousas que viñan moi do pasado, pero estos rapaces estiveron aí fai relativamente poucos anos. Como medran estas fábulas? Sí, esa historia nace no 2013, aparece en internet. Aparece en internet sen nome, sen protagonistas e sen un lugar preciso tampouco. E co paso do tempo, quizá porque ten elementos moi reais ou elementos que están na tradición de Galicia, ese relato convértese de un relato de ficción, de un conto, a unha lenda. Unha lenda ten a diferencia de que a xente cree que pode ser real. Pero o máis curioso, perdón, Carlos, que te corte, pero o máis curioso é que esta lenda, que é tan recente, ten un eco internacional na prensa, nos xornais. É dicir, chega, a pesar de que non está claro onde é, resulta que a prensa sí que se fai eco de que ocorre no Cemiterio das Ánimas en Mondariz. É moi curioso, non? E de feito, pon no mundo do misterio pon a Mondariz no mapa, non? Precisamente por iso o traemos a nosa mesa, non? Porque de repente estalou de tal maneira que ora é cuestión de googlear Cemiterio de Mondariz e o primeiro que aparece é esta lenda. É curioso porque a Santa Compaña, que falábamos antes, Carlos e eu, tamén sempre aparece en certos puntos, os cemiterios é un deles, non? Sí, a Santa Compaña na tradición aparece en varios lugares, non pode ser en calquera, pero hai 3 lugares onde aparece sempre. Perto da casa de alguén que vai morrer, entrando ou saindo do cemiterio, e despois no cruce de camiños, que é un lugar clásico de Santa Compaña.